sensibilidade e a preocupación polo coidado da nosa terra aflorou e mantívose presente en todo momento alto e claro, altri non. Hoxe concentrámonos ás 12 da mañá nas nosas vilas, nos nosos povos, veciñas e veciños de todas as cores e ideoloxías políticas, e cun mesmo sentir, manifestar a nosa indignación e rexeite ante a recente publicación por parte da Xunta de Galicia da declaración de impacto ambiental que nos informa de que o proxecto da macrocelulosa de Altri, promovida por Green Fiber na comarca da Ulloa en Palas de Rei, é positiva e pasa a todas as análisis medioambientais sin ningunha obxección. E dicimos nós, adaptamos os proxectos ás leis ou adaptamos as leis aos proxectos? Nós témolo claro. Polo que xa contábamos que este día ia chegar. É triste, pero era esperable. Segundo se vayan producindo os acontecementos, pasaremos a tomar os seguintes pasos, porque non imos parar ata deter este plan espantoso e impedir o seu asentamento no cerne de Galicia. Non necesitamos, non nos merecemos, non queremos este horrible proxecto. Ulloa viva e Altri non.